Ola a todas e a todos. Hoxe no Obradoiro Ecolóxico imos plantar unha leituga e unha tomateira na nosa maceta. Os materiais que imos necesitar son a nosa maceta, substrato universal, unha leituga, unha tomateira ou a planta que ti queiras plantar. Como ves, eu puxen un plato para evitar manchar. O primeiro paso é encher a nosa maceta de terra. Pona o máis lisa posible e falle un buraco coas túas mans para meter a túa planta. Para sacar a planta da maceta é preciso agarrala pola base e tirar con moito coidado. Cando teñas xa a túa planta na maceta, ponlle moita auga e listo. Para cuidala, recorda que ten que estar nun lugar no que lle dé o sol e que tes que regala cada vez que a terra este seca.